programa de radio. Neste 8 de marzo, Día Internacional da Muller, queremos poñer voz ás mulleres que construen soños e rompen barreiras. Hoxe temos o placer de presentarles a María Filipa Celas, unha veciña de Río Torto que se dedica a traballar o ferro. Benvida ao noso cole e moitas gracias por acompañarnos. En que consiste o teu traballo? O meu traballo consiste en unir pezas para crear distintos obxectos como estes que tedes aquí. Desde cando traballas o ferro? Pois traballo ferro desde os 16 anos que empecé o curso de soldadura na Pontenova. Como se solda? E que ferramenta empregas para soldar? Pois mira, necesitamos primeiro unha máquina e logo fío e gas. E logo eso unimos dúas pezas e fai que o calor pois vaia derritindo e se vayan unindo as pezas. E necesitamos máscara, guantes e equipamento para non queimarse. Soldas coa máquina de fío ou coa de TIG? Soldo sempre ca de fío polo traballo que realizo. Ca de TIG, fago algunhas cousas, pero non suelo usalas moitas veces. E logo si electrodo. Por que decidiste dedicarte a este oficio? Pois mira, cando eu tiña 16 anos ia estudar educación infantil e miña nai non me deixaba salir, irme para Lugo, entonces apuntoume no curso de soldadura na Pontenova e foi cando, pouco a pouco, pois foime gustando e seguí e terminei. Había alguén na túa familia que traballase o ferro? Non había naide na miña familia que traballase o ferro. Como é o teu día a día? Pois o meu día a día é moi diferente. Agora, por exemplo, pola mañá podo estar nunha granxa poñendo unha porta, como pola tarde podo estar na nave facendo pois calquera outra cousa. Que é o máis difícil de traballar o ferro? Ten algún perigo? Pois o máis difícil é o pesado que é, e si, ten peligro, pois podémonos queimar ou pódenos caer algo pesado nun pé, nunha mão, si ten peligro. Que é o máis bonito ou satisfactorio do teu oficio? Pois que as cousas queden ben e que o cliente este satisfeito co meu traballo. Sentixes algunha vez que o teu oficio non era para mulleres? Si, varias veces. A veces por comentarios que dice a xente, pois dubida si deberíamos seguir ou non neste oficio. Crees que hoxe en día seguen existindo oficios de homes e mulleres? Eu creo que non debería de ser así. Eu creo que todo o mundo debe ser respetado polo traballo que realiza. Que significa para ti o Día Internacional da Muller? Reivindicar que toda esa xente, tanto mulleres como homes, podemos traballar todos no que queiramos, respetarnos e un pouco de igualdade. E para vos, que significa o Día Internacional da Muller? Para min signifícase que as mulleres e os homes poden facer e traballar no que queiran. Eu creo que debería de haber un pouco de igualdade e naide lle importa no que traballa un home e unha muller. Crees que avanzamos en igualdade? Si, avanzamos moito, pero aínda queda moito camiño que percorrer para que toda a xente teña as mesmas oportunidades. Que cambios che gustaría ver no futuro en canto a igualdade? Pois gustaríame que ninguén dubidase da capacidade dunha persoa por ser muller ou por ser home. Que cualidades necesita unha persoa para traballar o ferro? Precisa paciencia, responsabilidade e ganas de aprender. Que consello darías aos nenos e nenas do CEP de Río Torto en relación aos seus futuros oficios? Pois que estudien e que traballen no que lles guste e que non deixen que nadie lles diga o que teñen que facer. María, grazas por compartir con nós a túa experiencia e a túa valentía e o teu arte. Grazas por inspirarnos e por ser un gran exemplo para nós e para o Río Torto. Nós seguimos facendo radio, seguimos dando voz. Porque cada historia conta e hoxe
A historia de María deixou pegada en nós. Moitas Gracias e ata a próxima! Gracias a vos e tamén por contar comigo.